Benvidas a Toxío. Para as que non nos coñezades, somos un proxecto multiplataforma que xira en torno a varios eixos: viaxes, veganismo, dereitos humanos, estilo de vida e aventuras desde o rural galego. E hoxe precisamente traemos un vídeo que é unha aventura en si mesma, é unha aventura porque é un novo reto. E digo novo porque para as que xa non sodes tan novas e levades aquí un tempo, sabedes que foi un intenso reto de meditación de 100 días. E se non o sabes, porque non o biches, non te preocupes que queda por aquí. E non vai ser ningún paseo, e digoche agora porque. Bueno, en primeiro lugar, porque este reto de 21 días vai comezar mañá, que é día xoves 12 de decembro de 2024. E que implica 12 de decembro? Bueno, pois implica moito frío. Estamos na Costa da Morte, en Galiza, e aquí o frío, o vento é implacable. E non só é que faga frío xa per se nesta zona, senón que ademais está pasando unha borrasca por Galiza, borrasca Darragh, ao mellor escoitaches dela en algún lugar, e está deixando frío polar. Se ben é certo que non é o mismo que estar en alta montaña, ter mínimas de 3 grados en Malpica ou na Costa da Morte, pois digamos que a sensación térmica é de todo menos agradable. Por outra banda, e aquí quero ser completamente sincero contigo, que estás aí a outro lado da pantalla, teño moitísimos sentimentos encontrados con este reto. Porque a verdade é que se non o estivera grabando, se non me estivera obligando a facer contido para poder levar este reto adiante, sería bastante complicado que o sacara para adiante. Porque estou nun momento agora mesmo que dubido moito de min, das miñas capacidades, estou cun síndrome do impostor tremendo, e si, é certo que, pois, bueno, como contaba antes, o reto da meditación saquei no adiante, estou super orgulloso, pero hai outras áreas da miña vida que non están funcionando e síntome un pouco impostor. Entonces, digamos que estar agora aquí falando contigo é unha excusa tremenda para decir, vale, voume meter 21 días de duchas frías, vasme acompañar e seguro que vais a ir ben. E a verdade é que o feito de falalo, de gravalo e de facerche testemunha disto vai me axudar un montón, estou convencido, en todos os días que están por vir. O reto, bueno, o reto xa o comentei, o reto van ser 21 días de duchas frías, de exposición ao frío, desde o día 12 de decembro de 2024 ata o día de Ano Novo, o 1 de xaneiro de 2025. O reto, a exposición ao frío, non vai ser algo de, tírome aquí na ducha a pasar frío, a sufrir, non. Vai estar ben medido, vai estar dentro dun proceso que vai ser paulatino, de ir acostumando ao principio ao noso corpo ao que é esa exposición ao frío, e despois ir aumentando o tempo desas duchas. Imos comezar nesta semana, na semana do día 12, desde o xoves ata o domingo, con duchas de 15 segundos. Despois iremos aumentando na seguinte semana 30 segundos e iremos aumentando iso paulatinamente ata que a última semana sexan duchas de 1 minuto de duración. E así é como concluiremos o reto, o día 1 de xaneiro, previsiblemente cun baño no mar, que, ollo aquí, a temperatura do mar é baixa, pero non é tan baixa como a das duchas, porque o mar nesta época do ano está entre os 14, 15 grados e medio, que pode parecer quente, pero bueno, se fora aí 3 grados, bueno, xa te imaginas como pode ser, pero a verdade é que a ducha agora mesmo está moitísimo máis fresca. Hoxe, mércores, é o día antes de comezar o reto e teño que decir que durante este principio da semana eu xa estive facendo algún exercicio para irme acostumando, para irme mentalizando, exercicios especialmente de respiración, que vai ser un exercicio moi importante a hora de expoñernos á ducha fría, que é, digamos, intentar ter un control sobre como é a nosa respiración, porque o primeiro impulso cando entramos nun contraste de temperatura tan grande, a nosa musculatura alterase un montón, a nosa respiración desacompásase, córtase, entonces o que vamos a intentar, ou o que eu estive intentando estes 3 días facendo os exercicios de respiración é a controlar a miña respiración, a calmarme, a ser consciente. E a partir de aí, pois agora a partir de mañá, cando veña o duro, pois poder sair ao frío, interiorizar que únicamente é frío, que non me vai facer dano e meterme nas duchas. Bueno, non che vou adiantar moitísimo máis sobre onde vou facer a ducha, sobre como van ser, e quero que a vivas comigo. Especialmente a primeira, así que nada, vémonos mañá, prepárate, colle unha mantiña ou faite unha infusión quentiña para ver o vídeo, porque vense moito frío. Vémonos mañá. E como che comentaba onte, pois a primeira hora da mañá, antes de comezar o reto, toca facer unhas respiracións, pero non son unhas respiracións que me invente eu. Son unhas respiracións que forman parte dun método que é o método Wim Hof. E como ves, de que che falara eu onte, non vou facer este reto só. Quero volver á miña cama, é moi cedo, fai moito frío. Vaime acompañar.
Así que nada. Hasta aquí, hasta duchas a se ver. Xa se verá. Imos facer este pequeno exercicio de respiración para concentrarnos, porque de verdade, fora, mira a temperatura que fai actualmente fora, pero bueno, fai un frío que alucinas. Así que nada, imos coas respiracións e vémonos na ducha. Temperatura de fora 7 grados, sensación térmica -1000. Importante, dixeno onte, manter unha respiración calmada, intentar facernos conscientes de que non fai tanto frío. Xa vos digo, o que sí, isto van ser cuchillos. Bueno, probablemente nin te podas dar conta de que ahora mesmo isto está coa auga do frío que fixo pola noite. Vamos a elo, son 15 segundos. Me toca. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mantén a respiración, calma, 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 calma. Primeiro día completado. Vémonos mañá aquí, porque aquí se cumple día 1. Quédanos 20. Temos unha mala noticia. Non hai auga. É que esta mañá levantámonos coa sorpresa de que non había auga na casa. Nin fría, nin quente, nin nada. Non había auga. E claro, estamos esperando a que nos veñan a arreglar o fontaneiro. Pero, como non sabemos se isto vai pasar no transcurso do día, non queremos que se faga de noite sen completar o día 2 do reto. Obviamente non pode cancelarse isto no día 2. Así que imos marchar de casa agora para ir a un sitio moi especial. Pois non, ao final non hai sitio especial, nin hai nada, porque xusto cando íbamos sair da casa, spoiler, era para ir á praia, darnos o baño ali, apareceu o fontaneiro e houve un Cristo monumental co tema da auga, pero finalmente temos auga e é de noite, pódese apreciar, pero como aquí non fallamos, pois toca darse a ducha de noite, cun frío impresionante, pero isto é parte do reto. Cando se fan estas cousas, pois hai que apandar co que hai. Non vos vou engañar, teño un día de merda, apetéceme menos nada de 1000 meterme na noite o 3 de decembro a meterme unha ducha, pero para iso estamos, así que se queres apoiarnos un montón neste reto, deixate un gústame aí moi forte, porque ven este segundo día. Imos á ducha. Xa facía frío onte pola mañá, agora non che conto o frío que fai. Non sei se salirá auga ni sequera, nin se estará ben, pero bueno, vamos alá. Mira, estou vendo a lúa, non a ve, pero está aí arriba. Va, 15 segundiños. Vai. Segundo día completado, moito frío, pero que ben me veu isto, como necesitaba. Mañá día 3, mañá vai ser de día, xa. O sea, non pode pasar nada para que sea de noite, para que as cousas salgan peor. Así que nada, iso. Acompáñanos, deixate un gústame e seguimos. Bos días, terceiro día do reto, e hoxe, como xa sinto que necesito un pouco máis de intensidade, decidín vir a fora a facer os exercicios de respiración. Vou facer unha ronda. A mellor ves por aí despexado e dis, non fai tanto frío, seguro. Agora mesmo estamos a 4 grados centígrados, e non son 4 grados centígrados de clima continental, senón de beira do mar, así que podeste imaginar. Non vou enredar máis que fai frío. Vou facer os exercicios de respiración para entrar en situación e despois imos á ducha. Todos os días antes da ducha fago estes exercicios. 30 respiracións intensas, sempre collendo máis aire do que soltamos. Despois, soltamos o aire na última respiración e retemos en inspirar. E concentrámonos no presente. O corpo aguanta moito máis do que podes pensar.
Nestes días as miñas rondas oscilan entre os 2 minutos e medio e os 3 minutos. Cando sintamos a necesidade de inspirar, collemos aire, retemos outros 15 segundos e soltamos. E así, 3 rondas. Unha das cousas que máis me flipou de estes exercicios de exposición ao frío é que cando estás mentalizado e meditando e interiorizando o frío, ainda que estés a 4 grados desnudo, non se che pon nin a pel de galiña. O sea, de verdade, é unha pasada. Imos á ducha, que non se pode enredar aquí. E resulta que hoxe temos público, Mire pa aí. Eu vou non seguir facendo, prometo, pero non a estas horas, non aí. Eu aquí dentro, vale? Mirade que quentiño ese café, Nada, veña, imos á ducha. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Día 3 completado. 2000 años más tarde. Hoxe pola mañá bromeaba co café e ao final puspuxe, non son as 10 da noite, acabo de chegar a casa, quería gravar fora e non me atrevín, o sea, non fun capaz. Non quero. Sí, veña. Non. Así que vou intentar sacar os meus 15 segundos aquí dentro con menos ganas que nada e espero que a partir de mañá pois o leve mellor, pero estou levando fatal. Pero día 3 e vamos alá. Vamos a pensar moito. Podesme contar? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Que me manda? 12, Que me manda? 13, 14, 15. Vale, conseguí. Pensaba que non me iba a poder nunca. Vale. Non foi tan malo, Pensaba que iba a ser peor, estaba bastante máis asustada do que fui. Igual dentro está máis quente. Bueno, claro, es que o ambiente está máis quente que fora. Es que fora facía muitísimo frío. A lúa está preciosa, o ambiente está precioso, pero está demasiado frío. Bueno, xa está, día 3 completado. Mañá que rosamos. Vale, onte non fui incapaz de facelo fora e doiume na alma, así que hoxe volvín a deixar pasar casi todo o día, está escurecendo, pero vou non facer fora. Así que, sin máis, vamos alá, non me vou dar moitas voltas. Isto está ben colocado? Mi madre. Contadme a ti? Sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
10, 11, 12, 13, 14 y 15. Dios. Hoxe acabamos o día 4, acaban as duchas de 15 segundos e mañá pois xa nos vemos con 30. E estou flipo do ben que estou. Pero vou irme tras a una igual. Pero flipo do ben que estou, ainda me fago outros segundos, eh? Pois veña, dalle. Bueno, no, xa está. Veña, no, veña. Veña, que xa empezamos a subir. Vale, suficiente. Din que a nosa mente tarda 21 días en converter un cambio nun hábito. Aí fora hai sucesos que cambian o curso da historia en poucos segundos, pero eses cambios xéstanse durante meses ou incluso anos. Eu vexo este reto como un deses cambios, unha revolución interna, desde cada célula do meu corpo rebelándose contra o frío ata a simbiose coa xiada da mañá. E agora atópome no medio desa revolución. Pode que non se transforme o que hai fora en 21 días, pero pode ser un xeito fantástico de comezar a cambiar o teu mundo. E despois de completar o día 10, chegamos ao ecuador deste reto que tanto me está ensinando. E que mellor momento que o ecuador do reto para analizar eses aspectos tanto positivos como negativos que me estou atopando despois de 10 días de reto. E apeteceme comezar cos aspectos positivos, que ademais hai varios. O primeiro de todos é o ben que se está adaptando o meu corpo ao frío. E aquí, sendo completamente sincero, paseino verdadeiramente mal os 2 primeiros días. Digamos que me custou un pouco máis poñerme aí fora e darme esa ducha e aguantar, iso que só eran 15 segundos, pero custoume. Pero a partir do terceiro día xa notaba como o corpo me estaba pedindo esa dose de adrenalina, ese chute de sair fora, poñerme, respirar aire puro e darme a ducha de auga fría para comezar o día. E isto ten que ver co segundo punto, que é
que estas duchas frías están sendo un revitalizante impresionante para comezar o día con forza. Estou comezando as mañás con moitísima máis enerxía, e aquí sí que hai unha diferencia tremenda. É dicir, levantarte, facer os exercicios de respiración, que xa quedas moi en sintonía co teu corpo e coa túa mente. E despois sair afora e darte a ducha fría é un xeito de comezar o día que de verdade que eu estou notando que me fai moitísimo ben. E isto resúmese en que en xeral estou me notando moitísimo máis vivo e alegre grazas ás duchas frías, e sobre todo, xa digo, nos momentos posteriores a darmas. Hai unha enerxía no meu corpo que é unha pasada e que agradezo un montón. E agora imos cos contras, que en realidade só hai un, porque o único contra que lle atopei a todo isto, e ademais ni siquiera está relacionado coas duchas frías, é o tema de gravar contido. E non quero que se me entenda mal, eu estou disfrutando un montón de facer os vídeos, de facer un montón de reels que estamos subindo para que poda ser máis ameno tamén o reto, pero iso, date conta de que para min non é só sair afora, poñerme ao frío e darme a ducha e volver a entrar. Para min é, cando saio pola mañá, poñer o trípode, poñer a cámara, poñer o micro, poñer o móvil para poder facer vídeos para historias e para reels, que obviamente que decido eu crear tanto contido, que ninguén me está obligando. Pero bueno, como este é un vídeo para abrirse e para sincerarse, pois comentoche tamén que o único contra que estou atopando é ese. E nin sequera é un contra de todo, porque xa digo, estou disfrutando un montón de crear contido. Aquí tamén quero ser sincero e decir que se non me tivera planteado isto como un reto para facer aquí con vos, non tería a forza de voluntade neste momento do ano probablemente para poñerme a facer duchas frías, e está ben dicilo. E nada, que non me enredo máis, pasamos do Ecuador, seguimos coas duchas frías. Lembrar que ademais, agora, cando empece a seguinte semana, o luns, xa tocan duchas de 45 segundos. Ainda que, bueno, pequeno disclaimer, moitas das duchas desta última semana que tiñen que ser de 30 segundos non foron, pois porque se me iba a cabeza. Non teño cronómetro porque así son eu, e algunha ducha hubo por aí de un minuto, de un minuto e medio, de 40 segundos, entón de 30 atinei pouco. E iso, que imos cambiar outra vez este bonito setup polo frío invernal galego, así que veña, a sacar a roupa e a facer a ducha fría do día 11. Esta era a miña cara o día 11. É unha cara que berra que a mente nestes casos é o todo. Os días 11 e 12 foron os máis complicados ata o momento, porque o meu estado anímico baixara ata o chan. Non é un segredo, se xa non segues desde o reto de meditación, que a miña cabeza é complicada. E así é todo, e coa voz interna dicíndome todo o que estaba mal, fun quen de poñer o bañador, sair ao frío e continuar co meu propósito. E a mellor desde ese lado da pantalla, pois pode parecer unha tontería, pero para min non é. E menos sabendo que no día 13, día de Noiteboa, a temperatura ia baixar de novo moito e que o 14, no día de Nadal, tería que adaptar o reto a unhas datas que sempre descolocan bastante. A semana dos 45 segundos segue avanzando e as sensacións pois van mellorando. O meu corpo xa está adaptado e a miña mente pídeme este momento do día, aínda que pode soar algo extraño, sei non. Digamos que a revolución continúa o seu curso natural e o hábito vaise afianzando. Día 18 completado e en total levamos uns 17 minutos de duchas frías en todos estes días, máis de 2 horas de retención de aire nos exercicios de respiración. Bueno, estou super orgulloso. Hoxe en concreto é mediodía e non é o mellor momento para nada para darse ducha fría. O mellor momento de verdade é pola mañá. E mañá chega un novo reto, que é as duchas de 1 minuto, as 3 últimas exposicións ao frío. 2 duchas, lunes e martes, e ao final, o día 1, comezaremos 2025 cun baño no mar de 1 minuto ou probablemente de bastante máis. Así que, vémonos mañá. Se te preguntas por que deixei de aparecer aquí todos estes días, pois é simplemente porque abandonei o reto. Si é certo que fixen un par de días máis, funme bañar ao mar porque me resultaba moitísimo máis doado, o segundo día non era capaz de traballar aquí, non era capaz de concentrarme, e si que foi como que estaba como deixándome ir en moitos sentidos, e sabía que manter a disciplina no reto e entrenar eran 2 cousas importantes para min e axudábame tamén a manterme grounded, pero ao mesmo tempo acabou sendo demasiado, tanto emocional como físicamente, porque estaba nun momento moi complicado, e entendín que seguir co reto non era unha boa opción para min. Por iso tamén o queremos poñer aquí, porque moitas veces tirar por nós mesmos e buscar esa disciplina, buscar facer cousas que sexan difíciles para ti vai ser o adecuado, pero outras veces, como foi no meu caso este mes, é todo o contrario. Meterte en auga fría mentras que estás pasando un mal momento emocional, todo se te está facendo un pouco bola, pois probablemente non sexa o máis compasivo contigo. Dende logo non era comigo,
Entón, pois quería compartilo contigo para que saibas por que non estou por aquí. Foi exactamente por eso, porque o mellor para min neste momento era abandonar o reto e pois dedicarme a coidarme de outras maneiras, que foi pois con bebidas quentiñas, moitos mimos, manta e sofá. E sacar as cousas pois que realmente eran importantes, que non era este reto. Pero deixoche disfrutando con Sergio e unome a vos no último día. Rompe o amencer nesta última semana do reto e é bastante fermoso porque é un amencer precioso, ou seja, sae o sol por aquí polo leste, no noroeste, estáse reflexando nas montañas, é precioso. É moi curioso tamén porque parecese moito este día ao primeiro e ao segundo, que son días que están despexados, que fai moito frío porque estaremos a uns 4 ou 5 grados de temperatura e ademais fai algo de vento, pero a sensación é impresionante e ademais noto moitísimo xa como a tolerancia a este frío é moitísimo maior. Estou super orgulloso do que foi este reto, bueno, do que está sendo, porque iso, aínda nos queda o día de mañá, a ducha e despois o baño. Pero iso, é unha pasada, de verdade. Está sendo un reto maravilloso. Último día do ano, última ducha do ano e dun ano que foi moi intenso. E non penses que é intenso únicamente porque remata así. Tamén é que empezou dunha maneira espectacular porque empezou sobrevolando o Turquía en globo aerostático, ou seja, fixemos un montón de cousas que nos encantaron. E nada, pois toca tamén poñerlle fin ás duchas frías deste ano, pero non ás aventuras deste ano, porque esta tarde ainda temos que ir a Coruña e correr a San Silvestre, así que nada, será un xeito fantástico de rematar o ano. O reto en sí non acaba hoxe, un reto un pouco estrano pero espectacular. Xa digo, remata mañá con ese baño no mar o día 1 de xaneiro de 1 minuto ou máis incluso, quen sabe. E non será o último reto nesta canle, porque o ano que ven seguro que faremos máis cousiñas destas, así que nada, convidámoste a quedarte por aquí, a seguirnos, a suscribirte e moitísimas grazas por estar aquí todos estes días con nós. Vémonos no seguinte. Que pasa? Saime fume o corpo. Por certo, vou sacar a foto para a miniatura porque aínda non a fixen e este reto merece unha miniatura ben feita. Estes saltiños, ademais de estar obviamente contento polo contexto, non eu dándonos un baño o 1 de xaneiro neste paraíso que chamamos fogar, tamén son un pouco o resumo do que foi este reto para min. Houbo días, como o segundo, coa ducha de pola noite, ou o 11 e o 12, que foron moi difíciles anímicamente. Pero ao final, o feito de propoñerte algo para mellorar o teu benestar e cumplilo é unha das sensacións máis fermosas coas que comezar un novo ano. Já che contei que non houbo contras e que todo foron cousas boas. E en xeral foi así, tanto que incluso ahora, día despois de que acabara o reto, co ano xa comezado, aínda sigo duchándome cada mañá nesa mesma ducha onde comezou todo. E quitando algún picorciño de pernas así polo frío pola mañá e algunha ducha de contraste quente necesaria cando se me vai a cabeza co tempo, o resto é todo sentirse moi vivo, no presente. E así comeza o ano. E así conclúe o reto. Moitísimas grazas por estar aquí todos estes días, acompañándonos, estando comigo aí, loitando co frío, que seguro que a moitos cachos dou frío a través da cámara. A min doumo, desde logo. Eso que sempre cando te estabas duchando escoitábache dende a cama. Así metidiña, digo eu, que frío estou sentindo solo con que ele este aí. Foi unha experiencia fantástica e iso, moitísimas grazas por estar aquí, por acompañarnos. Empeza 2025, temos moitísimas ganas de seguir creando, de seguir facendo deste espazo un lugar para traer máis retos, para traer máis aventuras, para traer máis concienciación. E nada, iso, moitísimas grazas. Se che gustou este contido, pasaches frío como a nós, deixate un gusto tamén moi grande, coméntanos como viviches ti o reto e se algún día te vas a animar. E se queres seguir por aquí, suscríbete, non te esquezas. E recorda que podes seguirnos en calquera das nosas redes sociais ou en todas.
e vémonos no seguinte vídeo. ¡Feliz 2025!